Outono Fotográfico, festival de fotografía máis antigo da Península Ibérica con 35 anos de historia ás súas costas. Unha vintena de localidades de Galicia e do norte de Portugal acollen durante os próximos 2 meses 85 exposicións. Descrenzas de xénero, de fe, mesmo da propia fotografía. Descrer, cuestionar a realidade como único xeito de avanzar. Nun momento donde a fotografía está variando moito o que son todas os soportes e o medio, incluso o medio, e entón pois a propia descrenza da fotografía tamén a trataremos, non? O outono é tempo de fotografía en Galicia dende hai máis de 35 anos. O que naceu como un festival de fotografía amador conseguiu manterse no tempo, converténdose no segundo máis antigo de todo o mundo grazas á súa viraxe cara ao mundo da arte. Unha plataforma sobre a fotografía contemporánea con presenza galega e internacional. Como pode ser pois Tamara Awasaf, Laura Benhaiem, Ángel Pantoja, é dicir, autores que están pois digamos no top ten de todos os festivais internacionais. Temos un grande espazo para, evidentemente, para autores galegos como pode ser pois Eva Díez, Xaquín Rosales. Despois un espazo destacadísimo para todos aqueles autores e autoras emerxentes. 22 localidades, catro delas en Portugal, acollerán o traballo de 280 autores, unha disección da realidade dende a ollada introspectiva do obxectivo.